Os sindicatos retoman as mobilizacións en defensa do novo convenio provincial do metal de Pontevedra. Logo de manifestarse en Vigo e coas negociacións rotas por parte da patronal tras 14 xuntanzas, as tres centrais fixeron parado hoxe en Valga. Concentráronse ás portas de Urovesa, empresa do presidente da patronal Asime, que forma parte da mesa negociadora. Decidimos desplazarnos ata aquí, ata a empresa do presidente da Asime, para demostrarlle que queremos un convenio xusto, un convenio necesario para os traballadores e traballadoras que xa levan un ano sin convenio e que non entenden que realmente non estamos dispostos a asumir nesta época recortes e convenios que non sexa o xusto, xa que os traballadores e traballadoras estiveron dando callo durante todo o ano, máis aínda coa pandemia. Comisións Obreiras, UGT e a CIGA entenden que a patronal está a empregar a pandemia como excusa para precarizar e empeorar as condicións de traballo do sector. Defenden que neste último ano os traballadores fixeron un exercicio de responsabilidade fronte a unha patronal que se está a aproveitar desta situación. Intentamos facer un convenio de paso mentras dure esta situación de unha forma moi responsable. E os empresarios, pola súa banda, están facendo o contrario, que están intentando utilizar o tema da pandemia para precarizar o convenio, facendo reivindicaciones que durante moitos anos non fixeron en ningunha negociación do convenio. Porque, segundo defenden, a crise do coronavirus non está a repercutir no sector, polo que non está xustificada a precarización do convenio colectivo. Nós sabemos que o sector da industria, igual que o sector da alimentación, foi un dos menos perxudicados neste tema da pandemia, non teñen argumentos para poder defender a súa crisis. O sector do automóvil tuvo bonificacións e subvencións millonarias por parte do goberno español, entonces non é causa justificable a que agora, encima da mesa, os empresarios pretendan devaluar, precarizar e empobrecer o convenio colectivo. A concentración desta mañá en Valga rematou cun corte de tráfico. O vindeiro día 24 vai ter lugar unha asamblea de delegados na que se vai establecer un novo calendario de mobilizacións que ameazan serán máis contundentes que as organizadas a toda agora.